Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, aquí comeza unha semana máis o Xornal Escolar. E se hai unha festa tradicional na primavera, son os maios. Estivemos nas rúas de Ourense para ver o ben que o pasaron os máis pequenos neste día tan tradicional. Para cambiar Ourense e non destruílo, como este concello, con noso cosío, que llega a facer, quitarnos a pista, tamén o lecer, olas máis pequenas, todo Braga mola, nada para as nenas. Somos un grupo de amigos que facemos o Maio todos os anos, o Maio Bubuxas. Este é o terceiro ano consecutivo no que nos presentamos. É un Maio, unha estrutura piramidal, o tradicional. Está coberto de musgo, feito con paus e traveseiros, coberto con un saco e coberto posteriormente con musgo cosido a mau. Cubrímolo sobre todo con flores do monte, que é o tradicional, con flores que se poden encontrar no monte, nun xardín. Temos carrabouxos, temos uces. Normalmente facémolos máis cargados. Está, na verdade, que quedounos bastantes zonas sin cubrir, pero bueno, está bastante bonito. As coplas hai que dar leña, pero está ben dala dunha maneira un pouco máis sutil. Son as coplas satíricas máis con un pouco máis de retranca, un pouco máis indirectas, que ao final é o bonito da copla, é cantarlle a alguén dándose por aludido, pero bueno, tampouco deixando moi claro. Levantai-vos todas, vide ver o maio, escoitai as coplas que temos este ano. Para celebrar que a primavera xa está a chegar. Xa se pode ir vendo, xestas e carqueixas, todas florecendo, decorando a terra. Se non a queredes, dadella o rueda, que el xa organiza, monta celulosas, destrue a Galiza, destrue a cultura, falaba máis galego durante a dictadura. O Maio é un peliqueiro, a estrutura fixeron parte da nosa asociación, o outro fixemos todo en grupo, decorámolo coas flores, para facer a cara con corteza. É unha parte da nosa tradición galega e así vimos de Entroido. Este maio, 200 Mercedes, lecheo de cores para que cantedes, as coplas rimadas son bastante boas e moi animadas, como noso alcalde, coas súas festas que non son de balde, que
estamos a piques de celebrar o Día das Letras Galegas e os alumnos do Colexio San Pío X fixeron este vídeo tan chulos para explicarnos a quen se lle dedican este ano. Este ano 2025 dedícase ao Día das Letras Galegas ás cantareiras e á poesía popular oral. As homenaxeadas son Eva Castiñeira, de Muxía, Prudencia, Asunción Garrido, Manuela Lema e Teresa García, integrantes das Pandereiteiras de Mens, de Malpica, e Adolfina Rosa Casas, de Cerceda. As cantareiras son as mulleres que interpretan cantigas da nosa música tradicional ou popular nos festexos tradicionais, foliadas, seráns, ruadas e mesmo nas festas familiares ou veciñais. O cancioneiro popular galego é un traballo de investigación realizado por Dolores Sugar e Antón Santamarina, editado pola Fundación Barrié en 1984. Son 7 volumes nos que se recollen unha chea de cantigas populares galegas. Antífona da cantiga, obra de Ramón Cabanillas. Foi o primeiro libro publicado pola editorial Galaxia en 1951. Nesta obra recóllese case 900 cantigas populares galegas. Cantares é o segundo traballo de cancións para a infancia publicado por Manuel Rico Berea e Carme López, con ilustracións de Francisco Salvá. Foi editado en 1983 pola editorial Casals e nel recóllense as letras e partituras de 33 cancións. Cantigas Sucia e Recollida do Pobo é unha publicación de Edicións Castelo do ano 1969, unha escolma de 59 cantigas populares galegas coa antoloxía, presentación e notas de Jesús Alonso Montero. Eva Castiñeira naceu en Muxía en 1926. Dende cativa cantaba nas festas, bailes e romarías, xunto con Engracia, súa irmá. Marchou para Coruña a traballar no servicio doméstico e viviu no barrio coruñés de San Pedro de Bisma. No ano 1981, Eva actuou nun concerto co Milladoiro, sendo a primeira pandeiretera que acompañou un grupo folk. As cantigas de Eva foron inseridas por ese grupo no seu álbum, Galicia no País das Maravillas. Eva foi parella artística de Florencio López, o cego dos Vilares, violinista e último cego cantor galego. Con el gravou no ano 1971 o álbum Recolleita, coordinado por Pablo Quintana. As pandeireteiras de Mens foron un grupo de mulleres dos lugares de Asalo e Mens, no concello coruñés de Malpica de Bergantiños, que interpretaban cantigas galegas e actuaron por Europa e América coa agrupación folclórica Turuxo, da Coruña. Beatriz Busto Miramontes recolleu en Pandereteiras de Mens a traxectoria deste grupo de cantareiras galegas. O libro foi editado por a Central Folque, de Santiago de Compostela no ano 2021, con partituras, letras, bibliografía, repertorio. As Pandereteiras de Mens actuaron na televisión española e na galega, no programa Ruada. Tamén participaron na grabación do disco Festival Folclórico de Xetenetzuzaú en 1981, no que cantaron Prudencia, Asunción, Adela e Teresa. Cantareiras, a poesía popular galega nas letras 2025 é un libro con textos de Polo Vento do Correo SC con ilustracións de Tania Solla, publicado por Lela Edicións en 2024, no que se homenaxea as que foron as guardias da nosa lingua e cultura popular. Adolfina e Rosa Casas, tía e sobriña, eran dúas cantareiras da vila da Igrexa, en Cerceda, que traballaban en labores agrarios. O remate dos cales interpretaban cantigas populares de moitos estilos, xotas, muñeiras e pasadores. Na entrevista das Letras Galegas, Carlos García Casás, neto de Adolfina, unha das homenaxeadas no Día das Letras deste ano, achéganos unha visión da vida e do tempo que lles tocou vivir a súa avoa e a súa sobriña Rosa. Foliada na Vila é un libro escrito por Richie Casas, neto de Rosa, unha das homenaxeadas no Día das Letras Galegas. Foi editado por a Central Folque en 2020. Nesta publicación podemos ver como era a vida de Rosa e Adolfina no pasado século.
No libro de Richie Casas tamén podemos coñecer como se interpretaban as coplas, como se improvisaban as letras e como se burlaban de algúns veciños, aproveitando algunha característica física ou calquera outro xeito de comportamento. Ser do torreiro da festa, fose sempre a primeira. As cantigas populares foron transmitidas polas cantareiras de toda Galicia, cun galego enxebre, e grazas a elas o noso idioma continuou vivo e vizoso. Esta tradición continúa viva co novo folk galego, grazas a artistas como Tanxugueiras ou Fillas de Casandra, entre outras. Imos agora facer unha pausiña para a publicidade e logo voltamos con máis xornal escolar.